levarlles comida e roupa, facer de correo coas familias ou brindarlles apoio emocional aos presos. Estes son só algúns dos labores que realizaban as madriñas republicanas, mulleres que vivían preto dos campos de concentración movidas pola solidariedade e o altruísmo. En esta provincia había campos de concentración que se puseron en marcha durante a Guerra Civil, pero que a dictadura mantivo moitos deses presos e desas situacións desesperadas de persoas que se cambiaban de unhas rexións para outras para que estiveran o máis longe posible das súas familias e así ter un doble ou triple castigo, non? Con unhas condicións infrahumanas. E grazas á solidaridade de veciños e veciñas que se cadra non tiñan os seus aquí e estaban en outros campos, pois estaban apoiándoos, trasladando cartas, levándolles comida, lavandolles a roupa e facéndolle un pouco de compañía, a veces tamén, non? Simplemente que puderan falar con esas persoas. Para dignificar o seu papel, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza e a Deputación da Coruña celebrarán este sábado unha homenaxe en Rianxo. Rendir homenaxe a un grupo de mulleres que no entorno do campo de concentración de Rianxo axudaron a numerosos dos presos que ali estaban, como pasou en moitos outros campos de concentración, non? As calamitosas condicións que os presos represaliados pasaban neste tipo de campos, como daqui de Rianxo, en Padrón ou en outros entornos próximos, pois víase entre aspas, non, compensado por esta rede de axuda mutua constituída de maneira altruísta por veciños e por veciñas. Dará comezo ás 11 da mañá no campo de concentración de Rianxo coa inauguración dunha escultura elaborada por Ricardo Dávila e varias intervencións, entre elas a dunha das madriñas, Dolores Rodríguez Sende, máis coñecida como Lola Carretera, aos seus 97 anos, conserva con lucidez a memoria daqueles tempos escuros. A xornada rematará cun relatorio e posterior mesa redonda no auditorio sobre o papel das mulleres durante a Guerra Civil e a dictadura. Tras a inauguración do busto, tendremos no auditorio de Rianxo un relatorio e unha mesa redonda sobre o papel das mulleres durante a Guerra Civil e o franquismo, e así como na transición, ca participación das investigadoras Aurora Marco, Monse Fajardo e María Fernández, expertas en memoria histórica e na loita das mulleres durante a ditadura. Dende a Deputación da Coruña destacan a importancia de promover estes actos na honra daqueles que foron perseguidos durante máis de 40 anos por defender os dereitos dos que na actualidade gozamos.